Saúdos a todos. Hoxe, en Veterinaria de Familia, imos ter un novo tema de medicina preventiva. E hoxe imos dedicar a ese corazón tan grande que teñen os nosos animaliños. A que estamos de acordo? O corazón é unha das cousas que temos que vigilar máis cando facemos medicina preventiva. Cando os animaliños se fan maiores, é típico que o corazón deixe de estar normal. O animal pasa moito tempo sin estar enfermo, pero o corazón xa non está normal, é o que chamamos un cardiópata compensado. Os cardiópatas compensados, se os axudamos aí, podemos prolongar o tempo que se manteñen nese estado, co cal lle alargamos o tempo de benestar e o tempo de vida aos nosos canciños e gatiños. Vamos a explicar que o que lle pasa aos gatiños é diferente ao que lle pasa aos canciños. O típico nos gatos é que as paredes do corazón, que son músculo, se vayan facendo cada vez máis gordas e o hueco que hai dentro se vai facendo cada vez máis pequena. E ti ao gato non lle vas notar nada. A iso chamase unha cardiopatía restrictiva. Entón, son gatos, aos gatos maiores hai que vigilarles a ser posible co ecógrafo as paredes do corazón e mirar que non se fagan hipertiroideos, que non se fagan hipertensos. Calquera veterinario vos pode explicar esta rutina que é importante. E no caso dos cans, nos cans pequenos é diferente aos cans grandes. Nos cans pequenos, o típico é que teñamos o que chamamos a enfermedade mitral, a degeneración misomatosa, a válvula mitral, que é que esa válvula deixa de funcionar ben, entón faise un soplo, a aurícula izquierda hincha, tende despois a encharcarse o pulmón, bueno, unha serie de complicacións que típicamente veremos que ten tos, que non pode facer exercicio normalmente, bueno, isto é típico dos pequenos, mentres que nos grandes o corazón tende a facerse grande, a estirarse e que as paredes se fagan cada vez máis finas. Isto pode facer arritmias, tamén, igual que o problema dos gatos pode ser un motivo de morte súbita, é o mismo, só podemos detectar a maneira boa é a ecografía. As radiografías nos cans poden axudarnos bastante tamén. Entón, recordar, típicamente, a partir dos 6 anos nos cans grandes, a partir dos 8 anos nos gatos e nos cans pequenos, importante ir controlando o corazón, porque é que son así, o seu corazón cada vez é máis grande, a que se lles nota. Bueno, sabedes que vos podedes propoñer temas, recordar suscribirvos se vos gustan estes temas, e un saúdo do vosso veterinario da familia.